A Deputación da Coruña demostra o seu compromiso co progreso dos concellos cun investimento histórico. Este ano o Plan Único chega a un total de 138 millóns de euros, unha cifra que sitúa esta iniciativa como a máis ambiciosa da súa historia e como un dos principais motores económicos de Galicia. A Deputación da Coruña reforza o seu compromiso co desenvolvemento local. O Plan Único deste ano alcanza unha cifra récord, 138 millóns de euros, unha cantidade que converte o programa no principal motor de investimento público da provincia e nun dos máis ambiciosos de toda Galicia. Este fondo para que a xente sepa o que significa, é o brazo inversor dos concellos, e que nutre ese brazo inversor é a Deputación, non? O Plan Único permite que os 93 concellos da provincia financien proxectos de todo tipo, dende a mellora de prazas e rúas ata a modernización de servizos públicos ou programas sociais. Un impulso económico que, segundo Formoso, multiplicou por 5 os ingresos de moitos municipios con respecto a hai unha década. Nos chegamos fai 10 anos, a cantidade que se destinaba aos concellos para rehabilitar edificios, para mellorar beirarrúas, para remodelar rúas ou para reformar unha plaza, eran 24,5 millóns de euros. Fomos incrementando considerablemente ese orzamento ata chegar agora a cantidade, para nós exorbitante, de 138 millóns de euros, non? O cal significa que unha vila como Noia ou como Boiro ve multiplicados por 5 os seus ingresos. O presidente provincial destacou tamén o esforzo orzamentario da Deputación, que destina máis fondos aos concellos que a propia Xunta de Galicia, a pesar de contar cun presuposto moito menor. Falamos de un fondo galego de cooperación local que ten unha dotación inicial de 116 millóns de euros e nós 138, non? Con un orzamento a Xunta de 13.000 millóns de euros e un orzamento de Deputación consolidado de 500 millóns de euros, que quero decir que o esforzo que facemos é moi importante, porque sabemos que sen a Deputación os concellos languidecen, e se languidecen os concellos, languidecen os veciños e veciñas dos 93 concellos da provincia. O impacto na economía local é tamén notable. Os plans da Deputación manteñen e crean alrededor de 13.000 postos de traballo ao ano, xerando unha rede de actividade que abrangue dende os enxeñeiros e topógrafos ata os provedores de materiais. En definitiva, unha cadena de provedores de servizos na construcción que fai que por cada millón de euros que se invisten 18 postos de traballo directos e uns 60 directos inducidos, non? Por tanto, falamos de moitos postos de traballo cada vez que a Deputación incrementa o seu orzamento inversor, non? Pero o Plan Único non só aposta pola obra pública. A Deputación financia tamén máis de 400.000 horas de atención á dependencia e contrata máis de 300 profesionais de servizos sociais municipais, reforzando políticas que melloran directamente a calidade de vida da veciñanza. Apoiamos a través dos plans a inversión privada, apoiamos o tecido empresarial, pero tamén facemos os nosos deberes dentro do ámbito público, dándolle máis prioridade á inversión que ao gasto, non? Tanto en obra pública como en servizos, porque a través do plan contratamos a máis de 300 profesionais para o eido dos servizos sociais municipais, non? Financiamos máis de 400.000 horas de dependencia sin ter competencia na materia, incrementamos o orzamento por hora máis que a Xunta de Galicia que ten a obriga de facelo. Estamos a financiar dende o alumeado público ata as nóminas dos traballadores de concello, pasando pola actividade das escolas infantís. Financiamos prácticamente todo aquilo que lle afecta na vida diaria aos veciños e veciños da comarca do Barbanza. Dende o ano 2017, o Plan Único mobilizou xa máis de 800 millóns de euros e seguirá medrando nos vindeiros anos. O obxectivo, segundo Formoso, é manter un modelo de xestión que combine eficiencia, equilibrio territorial e creación de emprego. Que o plan continuará, pero sobre todo como continúa, non? Se incrementa o orzamento, o plan cada vez ten máis fortaleza para reactivar unha provincia que é o motor económico de Galicia, que en boa medida ten que ver co dinamismo económico dos seus concellos. Un modelo de investimento que reforza o papel da Deputación da Coruña como garante de equilibrio territorial e do progreso local.